Sí que son membro do Consello Regulador, así a última hora, e son membro do Consello Regulador, creo que ao final, eu creo que tamén por chantajes emocionais, pero sobre todo por un compromiso ca zona. Ca zona en xeral. E, bueno, pois aí estou un pouco... Vou a ver que podo aportar, vou ver se son válidos, se non me apartarei, e, sobre todo, estar dentro para saber como funciona, saber que se pode aportar, saber hacia onde vai o grupo, e para min é moi importante saber que, como dixo alguén, hoxe estamos escribindo o que vai a pasar dentro de 5 anos, e, bueno, pois eu quero saber, todos os que estamos ali, o que estamos dispostos a escribir, e se ao final están representados todos os sectores, hai intereses común para todos, porque todos existimos, os grandes, os pequenos, os que pretenden calidade, os que pretenden cantidade, os que venden aquí, os que venden aló, os viticultores, os adegueiros, eso que quero saber si este presidente que está realmente está por méritos, e quero saber si o feito de que non haxa outras alternativas é porque é unha persoa que está facendo ben as cousas, eso quero ver desde dentro, e sobre todo quero axudar, e eu desde logo pois sí que entro ca idea de cambiar as cousas. Evidentemente, só son un de 12, e evidentemente hai que, bueno, hai que tomar as decisións de xeito que beneficien a todo o mundo, que non prexudiquen a nadie, ver o interés común. Roberto Regal, vogal no Consello Regulador, enólogo e técnico en viticultura e impulsor de proxectos como Enonatur, sinala que o sector e a zona están nun momento crucial. Non estou falando de si certas normativas poden afectar máis a unhas adegas, a outras, se a promoción de vir por aquí ou por acolais, de invertir dun xeito ou de outro, senón que ao final eu creo que estou porque neste momento nos estamos xugando o futuro de que aquí non haxa incendios e de que aquí non queden as aldeas abandonadas. Para iso creo que ten que ter moito peso o viticultor, e para iso creo que ao final hai que decantarse por unha estrategia. A Ribeira Sacra é máis coñecida, os viños se venden máis, hai que ver se os viños son igual de bons que fai 10 anos, hai que ver a que precio se venden, e logo hai que ver se se fixa a poboación no rural, hai que ver cantas estruturas hai, que vivan de eso, hai que ver moitas cousas, non? Quero ver como se plantexan as cousas, se xa veñen plantexadas, e tens que votar que sí ou que non, ou se realmente, ou absterte, ou se realmente se vai a construir, se van a crear cousas e non se vai a seguir nunha dinámica